Comeza a festa e agora xa chega o festival. Ti colles as garrafas que eu xa levo meu djembe. Buscamos moita farra, queremos rock and roll. Rapazas moi bonitas e que non... Benvidos á última parada da nosa viaxe festivaleira. Nesta última entrega dirixímonos á cidade dos muchachos, en Benposta, un lugar emblemático, cheo de maxia, que dende fai varios anos acolle un dos festivais de máis renome de Galiza, o Festival Repercusión. Unha mestura de culturas invaden Benposta durante unha fin de semana cargada de actividades, música, circo e tolerías como a Empolada. Estamos aquí tamén coa organización un pouco para que nos conten a ver que é isto de Repercusión. A ver, contenos. Pois Repercusión é unha festa, ou iso que procuramos facer, vaya, unha festa continuada de entre 3 días, esta edición de 2, pero sobre todo eso, festa, multiculturalidade, multidisciplinaridade e todo o que leve a divertirse, vaya. E como naceu o Repercusión? Como foron aí os inicios? Pois os inicios foron un pouco de casualidade. Empezou como uns talleres de percusión e pensando, oye, pois facemos un concertiño máis aí a maiores dos talleres, pois facémolo. Pois, e se facemos 2 días? E así pois empezou o festival. Empezou un festivaliño pequeno nunha cancha de baloncesto, con grupos prácticamente todos locais, e a raíz de aí pois foi medrando pouquiño a pouco, vaya, pero ben de aí. Procurando sempre tamén buscar algo novo cada ano e eso, pero dai ben. Efectivamente, iso de buscar algo novo, os festivais ao final tamén medran e acaban sendo multiculturalidade, non só música, senón un pouquiño todo. Vos apostades por eso ou que vos parece? Sí, home, a idea é esa, sempre Repercusión, sempre procuramos combinar diferentes actividades de diferentes disciplinas, do que fora, vaya. Ten habido de todo, dende pois, risoterapia, circo, pasarrúas, obradoiros, ten habido anos de, non sei, unha programación barroca de tropecentas actividades, non? E se procura todos os anos, si é certo que este ano millor eso parámoslo un pouquiño tamén porque queríamos facer un pequeno parón para remontar todas esas actividades de novo, non? Colleunos un pouco sin tempo, colleunos nunhas malas fechas, e decidimos facer a cousa, pois facer un poquinho máis de parón nas cousas de día e eso, para o ano que ven volver a coller outra vez con forza, con ganas e darlle duro a todo isto. Entón de cara ao ano imos moi esperanzados, con moita forza, non? Pola nosa parte, sí. De cara ao ano que ven a idea é volver a coller o circo con moita potencia, volver cos encontros de malabares que recobren a importancia que tiñan cando os facíamos en Allariz e buscar tamén de novo outras actividades tipo empolada ou cazurrada que vayan tamén dándolle un DNI propio, non, ao festival. Bueno, ainda así que conste que malia todo iso, o tempo de aburrirnos máis ben pouco, porque, bueno, houve actividades durante casi todo o día. E, bueno, que pensas tú que poden aportar os festivais, este tipo de festivais, á sociedade? Home, pois, sobre todo diversión, non? Que é o que buscamos, e da desconexión das cousas que podes ter na casa, dos problemas no traballo, de todo ese tipo de rollos, ou do non traballo, que hai máis problemas de non traballo que de traballo, pero sobre todo iso, e despois a conexión con diferentes historias, non sobre todo de Quien Ré, pero que buscamos que é unha das partes, traer cousas que ao mellor non viñeron moito por Galiza, que se poidan coñecer e procurarlas poñer a precios módicos ou como é a maioría da programación de Reper gratuita, non? E buscar sobre todo eso. Entonces, a nosa idea é un pouco esa, dar a desconexión e tampouco imos moitísimo máis alá, ainda que si ten as súas partes reivindicativas e as súas asociacións e os seus ONGs que traballan e fan as súas historias e tal, pero sobre todo a base a festa, a diversión e a desconexión da vida normal de todos os días. Bueno, pois con eses ánimos que nos están aquí dando Reper, pois marchamos, deixamos xa aquí a entrevista e, bueno, olla 1000 primaveras máis para o Reper. Ogallá, moitas máis, aquí evolución cara ao polo. Hasta logo. Moitas gracias, hasta logo. O sentimento dun pobo ferido e torturado segue aumentando o rancor, por máis que digan que aquelo foi cousa do pasado, ainda sentimos a dor. Bueno, estamos aquí con Daqui de Ría para preguntarlles un pouquiño
acerca da súa historia, de como vos formastes, a ver, que é daqui de Ría exactamente? O sea, somos un grupo que fai desde ska, pasando polo punk, pasando polo reggae, básicamente música de festival, música de directo, música de diversión. Cantos anos levades aquí dándolle caña? Cando se afundiu o Prestige, hubo un concerto aí en Vigo, en Bouzas, é un concerto solidario co rollo do Prestige e tal, e o día seguinte foi o primeiro ensaio. Creo que aproximadamente debe facer 12 anos, casi 13. Aí soupeste xa que debíades de empezar a actuar un pouquiño, non? Que empezou a cambiar xa desde aquel entonces hasta hoxe? En aquel entonces estaba solo él, así que vale él. Cambiou todo, cambiou todo. Éramos un grupo de instituto, ¿no? Como tantos grupos que xurden en un instituto, a nosa finalidade era tocar en directo, se podía ser na festa de fin de curso, despois tocar no Anoeta de Vigo ou por aí. Nunca tivemos unha meta moi lonxana, entón sempre estamos felices. Ata o día de hoxe que seguimos aquí, que estamos no Repercusión en Ourense, e que non sabemos o que vai a pasar mañá, pero seguro que será mellor. Pero bueno, o panorama musical galego sí que vivistes un pouco, sí que fostes protagonistas en moitas ocasións. Que cambiou? Aí son 12, 13 anos que, bueno, dan para moito, non? Que cambiou no panorama? Pois cambiou para o panorama, o panorama musical ahora mismo en Galicia, pois sufriu bastante a crise, o sea, moitos festivales desapareceron, sobre todo moitos festivales que realmente apostaban por grupos e por novas iniciativas. Ahora mismo quedan poucos deses festivales, como este, no que realmente traen novos grupos, novas experiencias para a xente que non o mismo cartel de sempre. Nós estamos a gusto de participar en todos os que poidamos, todos os que nos queran chamar. E a nivel festivais, a nivel, concertos, bueno, que credes, que cambiou por aí? A ver. Home, para nós cambiaron moitas cousas, non? A nivel galego cambiou, pero moito. O sea, eu, por exemplo, eu e Carlos somos do panorama Morrazo, e no Morrazo antes había todo e agora non hai nada, nin Festichan, nin... Mentira, está o Festival da Liberdade. Ahora, este ano, de repente, hai un, sabes, pero... Está o Sonrías. Este ano non, me refiro que as dificultades que hai no Morrazo, que cando antes había todo, ahora de repente... Coño, que jañas teño de festival e dices, coño, fagoche un. Sí, é evidente que o rollo da pasta en estas movidas que son xestionadas por colectivos xeralmente que o fan con moitísima ilusión, pois a pasta sempre é un impedimento, ¿no? Estamos vivindo dentro dun circuito alternativo, pero ademais bastante precario aquí na Galiza. Entón a xente está loitando por facer as cousas cada vez mellor, festivales como este ou como moitos que están xurdindo, pois que van con esa iniciativa, con esas ganas, nos dan ilusión por continuar, porque vemos que ahora mismo... Teñen viva aquí o lume e a esperanza, estos festivais, sabes? Ahora mismo estamos volvendo a xurdir, creo, despois de un montón de trabas que puxeron as institucións para que desaparecésemos, ¿no? Entón é moi importante recalcar que festivales como o Reper, que resistiu, como os novos que están xurdindo, o Festival da Liberdade, festis como o que estivemos a semana pasada en Monforte, que levan 4 anos e que están aí pelexando, non? A asociación moi pequeniña, o Festival do Paradiso. Hai esperanza, pero a verdade é que nos deron unha hostia guapa hai uns anos, non? Bueno, quédome como un pouco eso que dicides de que é o lume un pouco que mantén vivo un pouco a escena, non? Os festivais. Tedes algún recordo así especial de algún que vos marcara, algún momento así que digades da vosa carreira que foi moi especial en algún festival ou algo así, algo que vos marcase? É que temos 1000 recordos, o sea, de cada festival nos levamos unha experiencia tremenda, o sea, nos levamos 1000 amigos, 1000 xente que coñecemos, o sea, realmente cada nova actuación é unha oportunidade de coñecer a xente, de coñecer a todo este mundo que realmente é super amplio, pero a vez super pequeno, porque ao final sempre estamos os mismos. É un gustazo sempre estar aquí, é complicado decidir un único momento, o sea, temos 1000 historias. Pero bueno, algunha anécdota habrá por aí, eu que sei, a mellor... Anécdotas hai moitas, pero... Esa é unha pregunta un pouco trampa, non mola destapar as nosas intimidades. Non fai falta que digades en cal, dicide eu que sei, algo que pasara, non sei, bueno, é igual. Bueno, houve unha vez que casi non nos deixan entrar o batería, non nos querían dar o pase para o batería. Hai pouco tempo. Pero bueno, tamén, se falas dun festival, ahora cando preguntaches por algún momento que foi un cambio, non? Para min,
e digo para min porque realmente dos que estamos ahora solo quedamos Simón e máis eu daquela experiencia. Hai un festi que era moi bonito e que estaba moi ligado a nós, que era o Rocking Olla. E nós cando comezamos, lembro que o Rocking Olla foi como un paso super importante, no? Éramos daqui da Ría, o grupo do Instituto de Nigrán, e de repente tocamos aí con escacha e tal, boa, foi a polla, no? Eu lembro ese día como o día no que a peña respondeu e nos dixemos, hostia, isto é super divertido, isto mola mogollón, esa peña nos está comprendendo. Entón, aí, para min, personalmente, foi unha das mechas que fixo que 10 anos despois estemos aquí. Foi un dos momentos clave. Bueno, e vos como grupo que actuades en moitos festivais por aquí, por España adiante, incluso saídes de España de vez en cando, vos que pensades que lle pode aportar os festivais a algún grupo? Que pensades que teñen de positivo de cara aos grupos? Que é o que vos toca un pouco... Que é o que pensades que vos aporta de cara aos grupos os festivais? Os festivais nos dan todo. Os festivais nos dan o espacio para que a peña veña a vernos, nos dan a amplificación para que o sonido vaya guai, nos dan a posibilidade económica incluso de chegar ata el, poder actuar e poder interaccionar coa xente. Os festivais son o noso motor. O sea, realmente, si nós non apoyáramos este tipo de festivales, non nos sentiramos totalmente ligados, non seríamos sinceros, porque son os que fan que nós, hoxe en día, seamos o que somos. Eso é de cara a un grupo, de cara a verse xa como espectador, que pensas que lle pode aportar á xente que está abaixo do escenario, mirando para os grupos? Que lle aporta un festival que a mellor non lle aporte unha sala nun momento concreto? Pois a posibilidade de ver 1000 grupos e de coñecer a moita xente, de velo realmente con as condicións, que sí que hai salas que realmente pois teñen moi boas condicións, pero nun festival sí que se disfruta plenamente da música, todos os grupos pois poden espallarse, poden facer o seu espectáculo. Ya aporta moitísimo, o sea, algo que toda a xente merece vivir, que toda a xente merece disfrutar. Vale, cambiando xa un pouco de terzo, vamos a ver, que tal foi este brao? Que tal foi este de Cuncas e de Mar? Como vivistes? Joder, foi brutal, a verdad que foi brutal. Foi un verao realmente pois completiño, no? A verdad que tocamos moitísimo pola terra, que é algo que nos reconforta moito, porque quitar horas de furgo sempre mola, sabes? E cando estás de resaca e tal, o día seguinte, pois volver a casa bastante fácil, mola. E bueno, aparte hai moitísimo amor por parte da xente nos últimos anos, e eso é algo que o que realmente alimenta a un grupo, no? Aquí non estamos nin por cartos, nin por fama, nin por chulería, nin pollas. Aquí estamos porque esa peña nos comprende. E cando ves esas caras, ves esos puños, ves ese sorriso, ese sentir, sabes que o que eu estou dicindo tamén o podería dicir ese tío que está aí, esa tía que está aí. Eso é o que me alimenta a min, o que alimenta aos outros 7, e incluso os que non saen a escena pero que están currando como os técnicos e tal, no? Eso é realmente o tesouro que ten a música. Eso é un pouquiño todos os que estades aí detrás. E bueno, e hoxe que tal? Como vos sentistes aquí no Reper? Que tal as sensacións? Moi ben, o sea, a xente moi ben, acolléndonos como sempre, sabe? É o que dixo Gabriel, realmente tocar na casa para nós é algo que nos dá unhas forzas tremendas, de unhas ganas de continuar por toda a xente que está aí, que está desde o primeiro momento, desde o primeiro instante cantando con nós, que sabe todas as letras. É unha sensación que moi complicada de describir, o sea, non ten palabras para todo isto. Sí, bueno, esas alusións tamén que facías durante o concerto, de cantas caras coñecidas de mañaneos, non? Hoxe había un mogollón de peña que organizaba eses festivales que ahora xa non están, por exemplo. Había peña aí, bueno, algúns que sí que están, peña do Millo Verde, por exemplo, peña do Senuncán. Esa peña aínda non deixou de acudir a festivales, a pesar de que montaron un festi na súa vila e a moitos lle saiu pois mal, porque había moitos impedimentos a nivel concello, para empezar, a nivel institucións, non? Pero o Reper é un festival de festivaleiros, é un festival bastante emblemático xa na Galiza, e hoxe realmente mirei moitas caras aí abaixo que me gustaría salir agora e poder atopalos, que vou a facer, porque hai peña que hai tempo que non vemos, non? E entón te das conta de que estás en unha plaza bastante importante. É bonito tamén que ten un pouco o tema dos festivais, non? Pois ao final sempre topas con xente parecida, con xente coñecida e, bueno, eso é moi bonito. Sí, este verán, a verdad que vamos atopando, como tocamos mogollón na Galiza, topamos a todo Dios en todos os sitios, non?
Bueno, mola porque a veces tes algún tipo de problemilla e xa levantamos o concerto gracias aos colegas que temos traballando tanto nas empresas de sonido, de luces. Realmente ahora somos, joder, é que é certo, somos unha familia, ¿no? Moitos grupos que actuamos ahora mismo no panorama galego, cada vez que nos vemos é unha alegría, cos técnicos igual, entón esa é a parte máis bonita, ¿no? A parte de atoparse con eles e de cada día pelexar porque saia todo o mellor posible, man a man, con peña que está currando dende atrás, que é moi importante, esa peña non se lles ve, pero están currando sempre dende atrás. Bueno, sodes vos, ¿no? Vos mismos. A ti sí que se te ve, porque está acá, pero o que está detrás desa cámara non se lle sole mirar moito. Efectivamente. Bueno, ao final é iso, toda unha experiencia, toda unha familia. E de cara ao futuro, que? Mantemos esa familia? Como vemos o futuro? Sí, a futuro nunca existiu. O sea, é algo que temos que manter aí, porque se non estaríamos mentindo a xente, non... No, o futuro movemos, o sea, nos aquí, no futuro aquí nos creemos que nos estamos consolidando, o sea, chegar aquí a topar a todo o mundo, chegar a saber eso, tanto técnicos, tanto a xente que está aí traballando como a xente que está aí abaixo, que nos está apoyando, que disfruta con nós, o sea, que nos fai, o sea, futuro, claro que ten futuro, o sea, non estamos aquí para construir eso. Pero bueno, agora algún proxecto xa, é dicir, agora xa hai nada sacastes un vinilo, agora tamén, bueno, hai aí algunha cousa, a ver, que nos contades? Temos mogollón de ideas, agora o rollo a ver que facemos, ¿no? Porque ideas sempre xurden, agora as que salen despois finalmente á luz son o 10%. Ahora mismo hai moitas cousas aí pendentes, realmente creo que vai haber moita actividade a partir de outubro, cando remate a temporada de verán e tal. E non me molaría desvelar nada porque é o que te digo, despois igual non sai tal cual, pero creo que vai haber novas bastante enriquecedoras para a banda nos próximos meses. Bueno, algún avance xa o estamos... Non te penso dicir nada. Algún avance xa o estades dando nos concertos. Sabedes que acabamos de gravar un directo. Onde? Acabamos de gravar o Revenidas, vamos a gravar outro no Festival da Liberdade, un festival que nos motiva moitísimo, porque é un festival feito dende o corazón, é feito por xente que quere apoiar unha causa moi bonita e moi necesaria e que ademais en Cangas do Morrazo, que é un sitio especial para nós, xa non só pola peña que vive no Morrazo, sino por o que significa Cangas e o Morrazo en xeral na loita obreira, ¿no? Entón vai a ser un final de verán de pinga, tamén creo que vamos a gravar e de aí vai a salir algo. Ahora non sei se sairá unha canción en directo ou se sairá un disco, unha reportaxe, unha película de cinema, non o sei. Bueno, sí que o sei, pero non che penso dicir. Bueno, pois entón imos deixar un pouquiño o misterio, non? Imos deixar o misterio. Bueno, pois imos pechar xa aquí entón, moi esperanzados, vémonos no Festival da Liberdade por ali, volvemos a vernos e nada, pois nada, a seguir dándolle, veña. Rebelde, unida e alegre, a mocidade activa. Rebelde, unida, alegre, a mocidade activa. Rebelde, unida, alegre, a mocidade activa. Chegou o día no que nos tocou falar. Míranos, queremos ser alternativa. Son voces novas que non poden silenciar. Sairán das nosas gorxas, co vento en contra como é habitual. Pelexar, reivindicar o noso espazo. De cada golpe poderemos aprender e voltar sempre a ben posta e berrar forte como é que estamos vivos, como estamos vivos. Rebelde, unida, alegre, a mocidade activa. Rebelde, unida, alegre, a mocidade activa. Sí.
agora sí, por fin chegou a nosa quenda. Mozos e mozas convencidas de portar desta vez a flama que lles meta medo e que demostre que imos en serio. Non será sinxelo como é. Quen o dixou, mas non temos medo a erguernos un día, eses puños arriba. Vamos! Que ninguén nos diga como é a maneira de plantarlle lume para coller as rendas e o noso camiño e nos decidimos a forma de ataque a este sistema. Rebelde, unidad, alegre, a mocidade activa. Rebelde, unidad, alegre, a mocidade activa. Rebelde, unidad, alegre, a mocidade activa. Rebelde, como é? Unidad, alegre, a mocidade activa. A mocidade activa, a mocidade activa. Metamorfose aviar colectiva de repercusión 2015. Trátase de ver quen é capaz de converterse absolutamente en polo a pola rodeada e chea de plumas. Os vosos pais non vos van dar de comer mañá os teus hijos. Estamos, Algema, que se apunte a última hora. ¡Estamos! Pues nada, moi ben, a verdade, moi divertido, pasamos moi ben, un pouco porcos, pero bueno, a ver se nos limpiamos e se non, pues nada, da igual, porque aquí vimos de festa e tampouco importa moito. Que tal a empolada, raíña? Pois, unha experiencia de puta madre, era a primeira vez que viña e genial, xa para o ano xa veño, non? Logo ben, entón, que tal o festival?
Costoume moito, ahora a putada é quitar todo esto. Pero bueno. Pensé que iba a salir máis fácil, pero me cago en diola. Bueno, ¿qué tal aquí de Rey? Bien. No, guai, porque, non sei. ¿La experiencia qué tal? Guai, impresionante. Guai, o sea, meterse aquí na pluma, poñerse na pel dunha galiña, é dicir, nas plumas está moi ben, está moi ben. Hai no que pasar unha vez á vida, é como a meca das galiñas, o sea, é importante. Yeah. Yeah. Galega. Cabrón. A una bonita cidade. Imos a regresar para dar outro concerto. Preto do tu lar. O 12 de setembro. Os dubios aimos tocar. Repercusión en Orense. Queremos vervos por alá, por alá, por alá. Vossa terra galega. Oh, we would define Dubiosa Collective very hard because it's actually 8 people from ex-Yugoslavia, from all the countries from ex-Yugoslavia, and we play some kind of mixed schizophrenic music for everybody. I don't know. Yeah, we never tried to define a genre, so it's kind of second most important thing for us. The most important things are lyrics and messages that we're trying to promote, and the sounds are only the background. So that's why the mix is so eclectic and mixed. So it's hard to define. We never find the good word to describe a genre of Dubiosa Collective. We started the band more than like 10, 12 years ago. There was 3 different bands in that time, but all split up. So parts of those bands kind of get together, and this is how the band happened. So more or less it was very accidentally. So it was never planned to be this long. It just happened. Music differences I cannot really say, but I guess that music is quite similar, and also the reaction and people generally are quite similar on concerts, because here, like in our country, people are very physical, very happy on concert, very passionate, very energetic, and this is what we like most of the crowd, to be involved, to be part of the show, not only watching or listening to concert, but to be part of the thing, and then this energy can go around. There's not much festivals in our country. This is why we come to Galicia, because there's a lot of festivals in our country, and it's our second time to be here on Repercussion Festival, and it's very similar. In our country it's very similar to this. Usually it's somewhere outside the city. And it's raining. And and we came to Galicia to get some sun, but not today. We've been to Repercussion and one in Chantal. Yeah. And both times we got totally wasted by Liquor Cafe, so we will not drink tonight until after the show, and we promise the show will be much better than the last 2 times. Yeah, okay. Last time we was completely drunk. Yeah, be careful because Liquor Cafe is very good. Yeah, nobody warned us about the effects of Liquor Cafe, so we had terrible time. We understood that Liquor Cafe is mix between whiskey, Red Bull and ecstasy. Liquid cocaine. Our plan for near future is to go to dinner right now, and then we're gonna come back and play a concert here, and then we're gonna get completely wasted by Liquor Cafe. And we're gonna be hangover in the morning and fly back home like that. Eventually fly back home if we wake up. And long term,
long-term plans are very much connected for quantity of liquid cafe that we're gonna get tonight. And there is another question for you. Why your festivals are always so very late? We never played in Galicia before 3 o'clock in the morning. Why is that? We like it. We find it strange to play when it's daytime. We like Uh-huh. it at night. Yeah, but usually when we play it, we start at 3 o'clock and then there is a daytime. So it is strange, but maybe we could do it earlier. I guess there is also a connection with the strong alcohol that you drink. Strong sweet alcohol, yeah. You find it strange during the day, yes, I believe that. Vossa terra galega da gusto por ali, por ali, por ali. You know, festivals and concert promoters ask the bands all the time to make announcements for show, and then bands say, hello, we are this band and we are coming to that festival and we're gonna have a good time. So, And this is boring video. yeah. So everybody's bored. Bands are bored, people who are watching that are bored, and we decided not to do it like that, but to try to use some local thing, local joke, song, whatever, and to make it into like announcement videos. So this time we used this Nostra Terra Gallega song, Sweet Home Alabama cover, and I hope that anybody understood anything. We tried our best. Volio bi da sa Bosnom putujem u Brazil, Šveđani da ko nas traže politički azil. Volio bi Ferrarija kupiti na rate, da u bašti osvanim i bušotina nafte. Volio bi da naš narod ima veću karnu, McDonald's da poslužuje čevape i šarmu. Volio bi da sa vlasti sjašu kriminalci, džaba kad će užgahati briselski seljaci. Svjetske milicije, opa, dolazi Evropa, sad će nam nas biju sile svjetske milicije. Opa, dolazi Evropa, sad će nam nas biju sile svjetske milicije. Opa, dolazi Evropa, sad će nam nas biju sile svjetske milicije. Nagentan Ergelr, super Ergelr, Arno l'Assemblée, son respect plaire, tu dispar, trigaré. Ja, Brabant Amzer, Presque Herbière.
hag plijadur zo a bezag an ol. Tu te plijus hag plijadur ono ton ar blaoton ar vechal. A vez eo d'amant kejet an drog an mignonnet en ur ergel dispar din an neol bras kedan tom eo an amzer me plijadur zo gen em sant tout a reom evel ebro Mexique an tammik tremen a reom d'un ergel mat din an al hag ya leun a livio zo e pepler hag ar vez o brao tu me fait diom tremen ur zizun mur ramon sais-tu. Et salut Thor, tout en dut. Mes odet gant o c'hoari bismet deus breiz, deus naon des breiz, ya. Sais-tu, fiscal an trao, an eol, tremen ar mat an trao. Mat kenan. Ni tra da la. Par l'air, non, ni tra da la, ouais. Rien à signaler. Tout en duzo sympa, sais-tu. Muy bien, son adepta ao Repercusión, vou todos os anos e esperaba, a verdade, que en Benposta cambiase un pouco o rollo e tal, e a verdade que non, está ben organizado, hai bo ambiente e tal, e a verdade que con isto de que estea en Benposta tamén se declina un pouco cara ao tema do circo tamén e de outras actividades que outros anos non había, e iso tamén enriquece un pouco o festival, non? E eu creo que, a verdade, doulle un aprobado e nada, pasar ben todo o mundo, aí. Isto tiña que haber máis festas destas, moitas festas destas. ¡Que viva sempre! Hai anos decidín ser mellor persoa quen puidera deixar de pensar. Atrapados no caos desta miseria historia, se castelas de que levantar, non estamos seguros. Bueno, estamos aquí con toda esta xente, con Mascarpone, que están aquí tamén no Repercusión, van darlle caña, xa nos enseñan aquí o que teñen. Bueno, a ver, que é Mascarpone? Rápido, directo e sencillo. Mascarpone, grupo de colegas, amigos, amantes da música, que se xunta, pois, para tocar algo divertido, fresco e bailable. Xuntanse desde cando se xuntan? Por que naceu Mascarpone? Mascarpone como tal, a banda que estamos agora mesmo foi fai 3 anos, máis ou menos, cando xurdiu todo, foi de repente, atopamos a cordonista, guitarra novo, ventos, botámonos a tocar e a cousa foi, foron chamando, pois aí estamos para eso, e mentre chamen, imos. E que tal vos tratan logo os festivais? Que vos parecen os festivais? Ides a moitos ou...? Hai de todo, pero normalmente trátanos moi ben, carai, estamos orgullosísimos do trato. O que mellor tratan normalmente é o Champi, non sei como fai, pero... Por aí, ando cos CDs por aí, entonces... Ha de ser por eso. Bueno, pero a ver, entón, que aportan os festivais a un grupo como a vos, por exemplo? Que aportan? Hostias. Pois, a verdade que é unha experiencia única e cojonuda, así de claro. Se sube a un escenario grande impresiona, pero a la vez sales con unha satisfacción que non tiene precio. Cojonudo. E os que estamos debaixo, que nos pode aportar? Que credes que é bon para os asistentes a un festival? Que sexa un festival e non concertiños pequenos? O festival, sobre todo, é festa, ganar de pasalo ben. E despois, se tes a ocasión de poder ver grupos e música da que gostes, pois fenomenal. Na Galiza agora eu penso que estamos nun momento bastante bo a nivel de grupos e de bandas e os festivais son as oportunidades de que podan participar neles, non? É un pouco iso. Sí, a iso ia tamén un pouco. Como está un pouquiño agora a escena musical galega, en xeral? Sí, eu penso que de anda aí tempo acá, 5 ou 8 anos ou así, máis ou menos, están creando salas novas, cada vez máis concertos, casi prácticamente cada fin de semana. Festival, todos os meses hai unha festa, todos os meses hai onde tocar, e volve a haber un pouco de música en directo e menos DJs de chumba. Por fin, que xa de hora. Moi ben, eso é importante. E bueno, de cara ao futuro, que? Como vos vedes? Onde vai ir Mascarpone, non? De cara a un futuro, veña, é o futurólogo. Bueno, non sei se terei moito futuro.
Bueno, a ver, temos aí un proxecto, non o vou dicir moi alto por si acaso sabe mal, pero queríamos gravar un CD en directo. Claro, fainos moita ilusión porque non somos grupo de directo, realmente, non somos máis de festa en directo que para escoitar na casa, polo noso estilo de música, non? E nada, ese é o proxecto máis a curto prazo que temos e despois pois seguir gravando discos, claro, que temos temas sin gravar e queremos facelo, e seguir tocando, onde nos chamen, claro. Algunha pista sobre ese directo, onde vai ser, xa tedes algo pensado? Non nos deixan. É secreto, bueno, é normal, hai que entendelo. Pero, por exemplo, falando dos festivais, hai algún que sí que fose especial para vos? Ao mellor por ser, non sei... Queremos ir ao Pardiñas, señores do Pardiñas, que somos Borda Turar, lévenos. Bueno, mil festivais, sí. Pero bueno, hai algunha anécdota, algún que lle teñades especial cariño por calquera razón? O Millo Verde foi importante, bastante importante para nós e o Repercusión tamén tocamos na casa, xa queríamos, levábamos tempo querendo tocar aquí e bueno, isto é como pois o premio de fin de festa, sabes, a guinda do pastel. Hai festas moi grandes, pero que mola ir só porque son grandes, porque che mola, porque estiveche de público moitos anos, pero logo chegas a sitios que non coñeces ou sitios moi alonxados que te levas sorpresas de la hostia e eso é o gusto de tocar, sabes, parte deso é atopar sitios así que... Coñecer xente, coñecer o mundo. E bueno, a última xa vai dirixida a ti, porque és a muller do grupo, entón vamos a preguntarche que opinas tú da muller na escena galega, que na escena musical galega, tú como te sintes rodeada de tantos homes, en xeral, quero dicir, tú que opinas? Pois que somos moi poucas, que debería de haber máis, que hai moita muller que toca, que canta, que, bueno, que baila, sabes, e que deberían de sair, de botarse ao escenario, que non tiveran medo, que fagan mesturas, homes, mulleres, nenos, sabes, que se pode facer e que podese, bueno, divertir e podes disfrutar e que hai que facelo, sabes, que non ten que ser solamente a música cousa de homes, a verdade, aínda que comparta con sete. Ben falado. Estamos de acordo todos. Bueno, pois con este chamamento a todas as mulleres, a todas as rapazas galegas e do mundo a que se animen a tocar a música, a que lle boten eso, o valor e non se escondan porque é un mundo que é para todos, non? Claro que sí. Pois con eso xa pechamos aquí a entrevista con Mascarpone, moitas grazas, rapaces. E nada. Tratos detrás do patio de preescolar e será por algo da Castalle ben o galgo o seu pai era concejal o tipo era el que se enchou a facer cartos igual de talgais son de cousas de traballo con a María o neno non me pago igual algo pelota igual un pouco vago será por cartos parece mentira se non aproba así pagamos un privado. Cosa voy de internado, coa cabeza revolta e o pescozo estirado. E vocación non é que teña, pero se pasta tampouco hai problema. Nos decimos crise, el dinos flipado. Dentro de 8 anos xa estaré licenciado. E non sei licenciado, pero eso esté tranquilo. O único que importa é que sea fin do partido, que la man par de cruz, cos que valen a pena. Que para eso María, o rapaz de madeira. Paco fillo de, agora está casado. Paco fillo de, que ten un bo traballo. Paco fillo de, xa pode estar tranquilo, Paco fillo de, quedan sen amigos. Agora Paco está casado, coa filla recibido un alto cargo. Non lle gustaba, nin estaba enamorado, pero cumpla por fin para dar o gran salto. Tras 6 meses, por fin, quedou a súa meta. Portas do concello estaban abertas, con a María o neno non me pago, igual algo pelota, igual un pouco vago. Será por cartos, parece mentira, se non aproba así, pagamos un privado. Paco fillo de, agora está casado. Paco fillo de, que ten un bo traballo. Paco fillo de, xa pode estar tranquilo. Paco fillo de, quedan sen amigos. Paco fillo de, agora está casado. Paco fillo de, que ten un bo traballo. Paco fillo de, xa pode estar
teñades un café preparado levantado en vuestra canto él, al controlar si podedes vir, acompañarnos. Preparados. Bueno, estamos aquí co grandísimo, co grandioso Ceo Orquestra Fantasma, que ven aquí de liderar unha cazurrada espectacular. Como foi esta experiencia da cazurrada? Pois ben, a ver, o show, a ver, a historia, a xente viña con ganas de festa, foi moi bonito. Pero a xente non fixo, non había tantos como contaba, Pero bueno, pero quedou nota deste ano por ano que ven e penso que iso fixeron un vídeo aí explicativo, tal, pero non mismo coller o corpo, teu corpo, decidir vou unha festa, que decir unha semana antes preparar unha historia para ir á festa que non sabes se vas ir ou non. Entonces, pois, bueno, pero ben, habría uns 20 cazús ou así, pero ben, moi chulo. E por que non había máis? Acaso é o cazú un elemento de alta tecnoloxía moi complicado de construir ou...? Iso non depende do complicado que sea facer do complicado que sea o aparello, senón das habilidades do constructor, claro. Sí. Moitas cousas nesta vida. Sí. Bueno, coméntanos un poquinho logo quen és tú, quen é Ceo Orquestra Fantasma. Ceo Orquestra Fantasma, detrás pois ten a vida musical desde pequeniño e de hai 6 anos, do 2008, 7 anos para cá, pois empecé con esta historia poñendo un momo nas costas, non? Xa antes, pois, fixera a nivel tocar individual, nunca toquei individual, toquei en grupos, en varios grupos, pero de tocar individual empecé con esta historia, non? Empecé inventando uns instrumentos aí e tal, e ao final pois decanteime pola opción Mary Poppins aí, o sea, a de non me acordo como me chaman. E, bueno, e funciona. Como di miña nai, o que fai a fame, neniño. Hai que ganar a vida como sea. Pero como che xurdeu aí, como che rebuliu na cabeza esa idea de decir, pois vou tocar eu todo? A ver, a mí tocar instrumentos sempre me molou, pero, bueno, a verdad, non sei se vi algún día algún vídeo, alguna historia, e a partir de aí, pois, empecé cun formato máis eléctrico, con guitarra eléctrica e un bombo aí mogollón sofisticado, pero pesaba mogollón, 17 kilos. Bueno, ao final optei por esta historia máis ensebre aí, máis simple e sonido máis cacharreiro e tal, pero mola. Pero non sei, en algún momento, cando eu preparar os outros instrumentos, que era para tocar sentado, debín ver algún formato da orquesta, e empecé a darlle a cabeza. O caso é que sexa como sexa, a festa casi nunca falta se ves tú a un festival. Como ves, tú que crees que aportan eses festivais á xente, un pouquinho á sociedade en xeral? Os festivais que aportan á sociedade? A ver, ata hai un tempo, o que era a diversión nas festas, ata hai un tempo, habrá xa uns anos, non? Eran as festas, os patas patronais, as discotecas, e, bueno, iso, pois, hai cousas que morren e aparecen novos tempos, nova xente, e isto, pois, aporta esa parte nova da xente de divertimento musical e bueno, é necesario, quer dicir, de feito, pois, reemplaza esas historias, ou é algo novo, habría que analizar ben, non? Todo isto, pero claro, hai unha determinada xente, quer dicir que hai anos iba todo o mundo, a xente nova e a xente bella, pois iban ás festas, depende de que zona, pois isto ocupa outra, parece novas formas, que xa che dou 5 minutos, xa che dou o disco, vale? Pasaron 3 que contei eu, pasaron 3, boa hora. Os fans incondicionais, Bueno, hai algún así festival predilecto ou algún que teñas unha anécdota ou que che
que fora algo especial para ti no seu momento ou algo, podes nos contar algunha historia? A ver, historias non, pero eu, a ver, teñolle o que é a zona do macizo central, Xente Manzaneda, Cuchufellos. Eu cando empecé con toda esta historia, pois iba solo ás festas e é verdade que me sentí moi arropado por un lado pos Cuchufellos, un dos primeiros festivais, se non foi o primeiro tamén foi o Ponte Louco, Castro Aldelas, xente que eu me sinto como na familia, non? E entón, pois, bueno, anécdotas hai mogollón, pero con esta xente eu me sinto moi realmente para min como unha familia. E pois anécdotas sobre todo con moitos nenos, non? De vir outro día, vir un pai, unha nai e dicirse por culpa túa isto rompe a cabeza todo o día e cosas. Unha vez no Incio, un neno levaba un tambor na man cando empecé a actuación e cando acabou só tiña colgado na espalda. Un neno de 3 anos, tío, de 3 anos. Abel, sí señor. E mogo ya, así moitas, pero bueno, son cousiñas que moitas quedan para min e outras pois. Pero bueno, ahora non lembro. É unha pasada, o maravilloso mundo dos nenos, sin duda. Bueno, ahora estuveche facendo con todos nós un repasiño sobre a historia casi da música galega festivaleira. Tú como ves o panorama a día de hoxe? O panorama da música en galego, da música galega? O panorama da música en galego. Da música en galego ou da música galega, que hai diferente, que dicir, en Galicia pois fase moitos estilos de música e pois é un momento moi creativo, hai mogollón de xente e moita xente di, bueno, hai moita cousa, pero cousa pequena, que non sales, pois non. Penso que aquí non se trata, a música non se trata de chegar a lo alto, nin chegar a moitos lados, se trata de... A música é un acto lúdico para disfrutalo e para vivilo, entonces non toca o que non quere. Me acordo de cando empezaba daquela, pois se non hai me monto unha festa, eu nun campeiro cos veciños e neste momento hai mogollón de cousas e festivais, hai moitos e de feito moitos volveron a esencia que era currarse eles a historia e penso que iso colle poder o pueblo, non? Quer dicir, antigamente pois hai uns anos atrás había moita subvención e calquera facía un festival, que ben, está ben, non? Pero tiña habido festivais que eran 2 personas que decidan facer o festival e bien, pero no momento en que todo iso se acaba, pois se volve como moito aos inicios, donde era unha panda de colegas, mozos e mozas, pois que les gustaba un estilo de música, gustaba a música e facían forza pois para facer un festival, unha festa, ou que sea, pois a vender camisetas e a currarse, iso facía unión, iso facía pueblo, iso facía pois, e a nivel grupos pois hai un mogollón, pero me perdo, O valor da ilusión, que ao final move máis montañas que os cartos moitas veces, non? E bueno, xa para ir pechando, como te ves no futuro? Como se ve a Orquestra Pantasma? Onde vai estar no futuro? Que proxectos hai? Hai no futuro? Ai, Dios. Eu a ver se deixo do orquestra, porque me rompe o lombo isto, porque jano cartos para vivir, o sea, para latiñas e pouco máis, pero dame tal. Non, a ver, de momento, ahora estamos comenzando unha cooperativa, era broma, date. Estamos comenzando unha cooperativa aí que vai levar desde xogos tradicionais, vai levar, vamos presentar agora para decembro un traballo para bebés tamén, meu, non, aí, e vai levar editorial para facer libriños pos nenos, ir enfocando máis pos nenos, porque a noite a mí xa me pesa. Eu levo tempo facendo o dos nenos, o espectáculo pos nenos, nunca me atrevín a gravar un disco, por sempre me dá moito medo, gravei al atrás un así para adultos e tal, non sei, me dai un pouco de yuyu tal botarme a gravar, pero levo tempo facendo dos pequenos e agora vou empezar a facer polo do bebés, pois quería sacar os outros temas que teño e tirar por aí, pero claro, o futuro iso eu isto empecé de coña e aquí estou, pois bueno, indo a algunhas festas e ganándome como podo a vida, non? Pero certo é que se non estou coa Orquestra Pantasma, seguirei tocando, porque me gusta tocar, me gusta a música, pero bueno, e sobre todo con isto da Orquestra Pantasma poder seguir disfrutando, non? No momento que perda aí un pouquiño ese disfrute, pois apaga e vámonos, que decir. Bueno, pois nada, a cuidar moito o lombo e moitas grazas pola entrevista. E nada, de aquí para diante os nosos mellores desexos e aquí acabou co Ceo Orquestra Pantasma. Acabo de llegar hace un rato, venimos de Pantiñobre y acabo de llegar, genial, una pasada. Fuiste la niña de azul, el colegio de monjas. Esto es
La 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 la. Co seu andar pasa niño e o seu... Galicia ás veces non terá sol, pero ten festas. Isto vino no Facebook. Pero é verdad, ela non é verdad. A mí sempre me din, onde estás? Non sei, o diante da orquesta ou na barra. Pero xa está. É que nunca se perdan as festas gallegas. É que non se perda o idioma gallego. Como un jatiño peludo. Nube, ai jamusino, ai jamusino, ai jamusino. Horas de llibertat, i serà huracanat. Horas de llibertat, estàs domesticat. Horas de llibertat, i serà huracanat. Horas de llibertat, estàs domesticat. Horas de llibertat, i serà huracanat. Horas de llibertat, estàs domesticat. Horas de llibertat, i serà huracanat. Horas de llibertat, estem domesticats. Well, that's alright, mama. That's alright for you. That's alright, mama. Just any way you do. That's alright. That's alright. That's alright. That's alright, mama. Any way you do. No vuelvas más, no, no. No, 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 no vuelvas más. No, no, no. Pero eso sí. Volvas desgraciada por aquí. Volvas guapacillo por aquí. Sálveme, sacadme pronto de aquí. Esto es una lavadora, esto es una lavadora. Esto es una lavadora, esto es una lavadora. Sacadme pronto de esto es una lavadora, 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 sacadme pronto de aquí. Esto es una lavadora, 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 sacadme pronto de aquí. Adelas os cas, os bolos non lle din. E a billar da boa xa non dan a chave. Linda chegará. Verás músicos extravagantes, de tirantes, cocos e chapeu. Pero escoitos tocar, poden te facer flipar, digo eu. Non pares de bailar. Benvidos todos a Rebusca. En Manzaneda xa temos festival. Que ben estamos na Rebusca. Bebemos viño e licor e tata fartar. Subide todos a Rebusca. Pra Manzaneda pouco che hai que baixar. Como pasamos na Rebusca. Chachi piruli, pro ani de voltar. Benvidos todos a Rebusca. En Manzaneda xa temos festival. Que ben estamos na Rebusca. Bebemos viño e licor e tata fartar. Subide todos a Rebusca. Pra Manzaneda pouco che hai que baixar. Como pasamos na Rebusca. Chachi piruli, pro ani de voltar. Amanece, soy en gritos, soy en voces y en una será. Alguien me despierta a golpes en mi cabeza. Una patada me revela. El cielo se abre y las estrellas me envenenan. Esta es mi selva y yo vengo de la selva. Cojo un machete y no paso ya mejor. Besai, Doragu, Takutarrai, Lurza, Ronetai, Gura horretik izazira. Lurza, Ronetai, gure ondoren izango diren nahi.
faccenda, già la parte assimilate. One day when you reach the end, one day you will understand. One day back to roots, my friend, no place like a motherland. One day when you reach the end, one day you will understand. One day back to roots, my friend, no place like a motherland. Es la primera vez que veño, está guapo, que se ve espectacular. Españolas, españoles, mantas non son cobertores. O licor café está moi bo, moi rico, como sempre. Estamos enchantadas de estar aquí. Aquí ben, moi ben. Quero unhas palabras aí saludar a todos. Isto fala na gallega, non? No, internet. Internet. Pois saludos a todos o de internet. Estamos mirando aquí os cantos de taberna e tal, temos o folleto, pero parece que non soa. O mellor que están dentro aí tocando, non sei. Veño a festa, non son de aquí. Vimos de Ourense. Veño, sí, solo vi a miúdo. Viñan ano pasado, e viñan hai 2 e 3. Solo vi casi sempre. Está moi ben o festival. Pois moita música, moi bo ambiente, moi bo rollo e moito viño, sobre todo viño. O viño é importante. Sen viño non hai festa. Fai un frío de carallo aquí. Todo que Lugo fai un frío. Es un ambiente maravilloso, pasámoslo genial sempre que vimos. Maravilloso, a verdade que sí. Malísimo, esto es malísimo para as cervicais, para o peito, para todo, pero bueno, aquí aguántase todo. Que veña xente, que se anime, e que salga e que veña, por suposto que sí. Merece a pena vir, pero mogollón, eu paso de puta madre sempre, e veña viño pa diante. Veño vos, colegas, que aquí temos a brigada M Sound System e son artistazos e tal. Estamos nun hostal, sí. Quen teña tenda que atenda. Por suposto. A furgoneta, onde está a furgoneta, bueno... É unha cousa espectacular eso, ten suspensión e todo, sabes? É como un colchón, pero cos muelles máis tochos. É unha cousa espectacular. Hola, desde Crindiolas devolvemos conexión a Estudios Centrais. Eso. scivola, hai seguito la città, tra le rovine di un mondo sommarso, ancora la città, nell'innocenza scivola, hai seguito la città, la mia città.
la mía chica. Sin mutar, pues ven, queda na parte de atrás. Hey, sí, vai no sitio para bailar. Trata el Blacky Forky sin disión, renegados do rap. Parte un pouco para que comprendas o con todo que che queremos falar. Son un humano mutante constante condenado a morte e evolucionar. Libérome do meu rap, meu rol. Ya digo che, electro rap and roll. Na praza do povo enchendo de piña, golpe de fall. Bailando popicas, veñas flipas. Son o mellor mutantes, como resines en acción. Terroristas do baile para que fagas o mongol. Con estas mans cambiaremos o destino. Estas mans sacudirán o desprezo. Con estas mans decidiremos o futuro. Con estas mans, coas túas mans. Coas túas mans. Non deixaba de coller o perfecteino casete do coche e eran as gasolineiras un bom lugar pra nunca parar a reflexionar. Esta noite a lua enche de máis. Loitando pola liberdade. Liberdade, silenciar, olvidar, dignidade, respectar, libertad, silenciar, dignidade. Xa foi momento xa de sair a bailar, de sair a voltar. E así rematamos este percorrido festivaleiro, cansos de tanta festa, pero contentos polas lembranzas que nos levamos. Ata outra. Estaba a tocar a yo de dormir a sesta. Facía 15 días que botaran da empresa. E o despido libre non paga a hipoteca. Que lle pasa esta merda de canción? Como é? Que a canción non me comercial, pero a nos danos igual. Esta canción non é comercial, pero a nos danos igual. Madu xa comeu 100 pastillas. Estaba aburrida de alisar camisas. Facía 15 anos que o home lle petaba. Ese fillo de puta nunca descansaba. Esta canción non é comercial, pero a nos danos igual. Esta canción non é comercial, pero a nos danos igual. Esta vai dedicada a todas as músicas e todos os músicos aquí da nosa terra, do noso país, por importar de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carallos, que as nosas contas den ao final de mes ou non. Vai pola música desta terra, orgullo do país, me cago en Dios. O día que eu morra hei de ir ao inferno. Levaba demasiado tempo no paro. Por iso asasinei ao ministro de Traballo. Limpar o patio do presidio agora é o meu chollo. Esta canción non é comercial, pero a nos danos igual.
Loitei contra a lei e a lei gañou. Loitei contra a lei e a lei gañou. Loitei contra a lei e a lei gañou.